A Xunta construirá un novo edificio que vai unificar todos os servizos de materno-infantil do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. Así o avanzaba esta mañá a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue. Mellorarase funcionalmente o materno existente a día de hoxe, ocupando maiores espacios das existentes, permitindo a ocupación incluso dun soto a maiores, permitindo tamén unha maior non só funcionalidade, senón tamén estructura do mesmo, toda vez que non verá que se condicionado ese novo edificio co existente, ese o encaixe no cristal e no edificio de nova execución, e tamén claramente mellorarase a vía útil do materno. A conselleira explicou que esta obra supón a demolición das antigas instalacións, que non se fará antes de que estea rematado o novo edificio de 12 plantas que se está a construir actualmente. A partir de outono intensificarase dunha maneira áxil os traballos de execución do novo hospital de 12 plantas para, unha vez rematado, iniciar a demolición do materno e a execución dese novo hospital materno. Estáse coordinando entre a UTE, a xerencia e a dirección de obra o traslado correspondente dese materno para intensificar e axilizar estas labores. Situou entre finales de 2025 e principios do 26 a previsión do traslado dos servizos do materno ao novo edificio e o comezo da demolición do bloque do materno para, a continuación, construir as novas instalacións.